A delegada territorial da Xunta na Coruña, Belén do Campo, desprazouse esta mañá ata Porto do Son para coñecer a mellora do alumeado acometida no campo de fútbol da localidade. Substituíronse as antigas luminarias por 4 torres con 20 focos en total. Están dotados da última tecnoloxía en eficiencia enerxética, o que supón un aforro de máis do 50%. Vamos a falar de unhas reduccións na enerxía dun 54%, que ao final nas arcas municipais o ano van a supoñer 4.000 euros. Por tanto, non somente están vendo ese bienestar e sobre todo a mellora do que va a ser a luz, sino tamén as arcas municipais tan fundamentais para despois con esos fondos, como ben decía, poder tamén atender outras prioridades como teñe este concello, sobre todo aquellas persoas, bueno, pues que hai que axudarles nas súas casas, a través persoas que poden ter dependencia ou que poden ter unha axuda ao seu domicilio. Non é esta a única actuación en materia de eficiencia enerxética que está a cometer o Concello. Nos últimos meses procedeu á dotación de caldeiras de biomasa e instalacións fotovoltaicas en diversas infraestructuras, así como a sustitución de luminarias en case toda a rede municipal. En caldeiras de biomasa, pois xa levamos invertido 215.000 euros, que fixamos na Casa de Cultura de San Pedro, tamén a fixamos na Casa do Concello, fixámonos tamén no Colexio de Xuño, no Centro de Saúde de Porto do Son, no Colexio Santa Irene e por valor de 215.000 euros, vale? Despois en fotovoltaicas, esta que co fondo adicional, pero co INEGA, a través do INEGA, tamén fixemos na Casa do Concello, na piscina municipal, no Colexio de Santa Irene, e por valor de 62.374, máis esta inversión. E agora tamén que acabamos de adxudicar, ou estamos a punto de adxudicalo tamén co IDAE, vale, que tamén estamos cambiando a luminaria toda de sodio a LED en todo o Concello de Porto do Son. Agora vamos a tamén facer unha inversión de casi 400.000 euros e faltanos unha última fase para ter todo o territorio do Concello de Porto do Son xa en luminarias LED. O cambio do alumeado no campo de fútbol cun orzamento de 60.000 euros foi financiado na súa totalidade por unha subvención de concorrencia competitiva con cargo ao Fondo de Cooperación Local. O Concello volverá a concorrer este ano a esta liña de subvencións cun proxecto para instalar unha caldeira de biomasa no Polideportivo Municipal.